sabes que aquí supostamente morreu unha rapaz? Ai, si, é cando? Fai moitos anos. Un día como hoxe. Que miedo. Mirade, mirade. Que é eso? Vámonos gravar. Parece que é un sótano. É algo extraño, non? Sí, bastante. Sigamos. Continuamos. Mira aquí, funciona. Non? Supostamente a planta de arriba que é máis actividade para levar tempo. Vamos. Non. Miremos primeiro esta planta. A ver que é isto. Pois non abre. Sigamos. Sigamos. Mirad aí. Mete medo. Que noxo. Si, máis ben. Bueno. Sigamos. Eu penso que aquí está ben, non? Pois sí. Que temos? E sucio está chan. Que papeles máis noxentos. Estades listos? Eu penso que sí. Invocamos aos espíritus desta casa. Íamos ir mirar arriba. Vayamos. Non, non é boa idea. Sí, sí. Non. Vayamos. Non. Eu non quero subir máis. Eu tampouco. Eu tampouco. Que pasou? Mira, estaba no espello. E que era? É unha nena. Ímonos. Vamos. Espera. Marchemos mellor. Falta ela. Ai, por Deus, que medo. Está aquí. Ala. Sara. Sara. ¡Ah!